actualidade semanal en 140 segundos. Tralo arquivo da causa dos falecementos por hepatite C, Tellado reclamou que a oposición pida desculpas polas súas acusacións á Xunta e ao PP, se que aínda lles queda algo de humanidade e responsabilidade. Dixeron que a Xunta de Galicia deixara morrer xente por aforrar diñeiro. Estas frases recordadas hoxe, co arquivo da causa na man, son insoportables, miserables e rastreras. Consello. Feijóo reitera que Galicia non renunciará á totalidade dos 700 millóns de euros que lle debe o Goberno central e pídelle a este un mecanismo de financiamento que permita ás comunidades contar coa mensualidade do IBE de 2017 antes de fin de ano. Propoñemos unha fórmula que transmitimos ao Goberno de España de forma inmediata, co obxectivo de acreditar que hai fórmulas legais para pagar o que se debe. Normalmente pagar o que se debe non se debe buscar fórmulas legais, se debe de facelo, pero por si acaso tamén propoñemos fórmulas para solucionar este asunto. A Xunta mellorará a cobertura de telefonía móvil en núcleos rurais de ata 118 concellos de Galicia. O Goberno adopta a decisión de abrir un investimento de ata 5 millóns de euros para que en aqueles lugares de máis de 100 concellos, normalmente de entre 10 e 20 habitantes que non teñen cobertura móvil, podamos ter esa cobertura móvil. Estamos falando, sin dúbida, de un obxectivo moi ambicioso que é intentar cubrir o territorio con máis diseminación de España e un dos máis diseminados de Europa. Galicia convocará en 2020 a maior oferta pública de emprego en educación da súa historia. Estamos a falar de unha convocatoria de 3.654 plazas de profesores para o ensino público galego. En total, 2.036 plazas de novo ingreso e 1.618 de promoción interna. Se inclúen 88 especialidades, 30 das cales levan unha década sen convocarse.